A Corporación Rianxeira debaterá mañá o prego de condicións para a compra do Pazo de Rianxiño. O Goberno dá así cumprimento aos prazos previstos, segundo os que neste mes de xaneiro podería aprobarse o acordo para a solicitude do crédito que permita adquirir esta instalación. A operación financeira, por valor de 1,6 millóns de euros, plantéxase con carácter plurianual. A idea que tiñamos era que antes de finais deste mes, podendo ser antes de rematar incluso o pleno, é un prego que ten que ir a pleno, por canto estamos falando dunha cantidade importante e un compromiso plurianual de pago que é necesario levar a pleno para a súa aprobación. Nos últimos tempos presidiu sempre o consenso, a compra é algo que é estratégico para o Concello, estamos de acordo todos os grupos políticos e chega o momento, estamos xa digamos no momento final onde ese compromiso de adquisición hai que facelo efectivo. Rematábanos en xuño, tiñamos dous pequenos momentos entre abril e xuño para pagalo, non queremos chegar a tanto, queremos que canto antes se proceda ao pago e a adquisición xa para, como ben patrimonial do Pazo de Rianxiño para albergar ese centro de día que queremos lanzar ali. Durante a sesión darase conta tamén do estudo arquitectónico que se está a realizar para acomodar os espazos do futuro centro de día e mesmo se barallan outros usos dada a ampla capacidade do inmoble da finca. Está tamén traballando un arquitecto na acomodación dos espazos, vendo as diferentes posibilidades que pode ter o Pazo de Rianxiño. En principio, o centro de día estamos buscando a ver se pode asumir algún outro servizo tamén social ou municipal, mas evidentemente o Pazo ten como destino o centro de día e pretendemos que sexa un ben patrimonial daqui a pouco. Dende o Goberno entenden que a proposta sairá adiante co apoio de todos os grupos, posto que sempre amosaron o seu acordo unánime co proxecto do centro de día.